O subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos, fixo entrega hoxe ao ex-senador e ex-vicepresidente da Xunta, Anxo Quintana, na medalla de promoción dos valores da igualdade, unha distinción outorgada polo Ministerio de Igualdade para recoñecer as persoas que contribuíron á aprobación da Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro, de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, coincidindo co 20º aniversario desta normativa. É unha medalla que pretende promocionar e difundir a loita aínda vixente pola igualdade das mulleres. Grazas, Anxo, polo rigor e pola sensibilidade especialmente daquelas, e a ti e a todas as persoas que participaron e que participan desde o compromiso do servicio público na loita pola igualdade das mulleres. Pola súa banda, Anxo Quintana agradeceu o recoñecemento ao Goberno e lembrou a esperanza que espertou no seu momento a redacción da lei. Recordo perfectamente a ilusión, a esperanza que aquelo despertou, e estou seguro de que na cabeza de todos os que participamos naquela elaboración circulaban moitísimas cousas, non? Pero seguro que nin se nos pasaba pola cabeza que en algún momento da nosa vida posterior íbamos a ter que loitar por manter aqueles dereitos que se estaban a consagrar. Sempre pensamos que aquelo era un primeiro paso, pequeno, pero importante, pero que habería que dar moitos máis. Resulta, cando menos, preocupante que a día de hoxe estemos inmersos na batalla por conservar os dereitos das mulleres, por conservar os principios de igualdade. Este 2025 o Goberno de España concedeu esta distinción a 94 persoas que contribuíron de maneira decisiva á aprobación legislativa da lei. A norma, pioneira en Europa, aprobouse por unanimidade durante o goberno de José Luis Rodríguez Zapatero.